sería óptimo que os concellos tamén tiveran a oportunidade de optimizar os recursos que reciben unha administración como a Xunta de Galicia, que nos debía atender a todo o conxunto dos concellos de Galicia, e tamén da provincia da Coruña. Eu antes falaba que, desgraciadamente, do concello que eu procedo, que é o que máis coñezo, ainda que coñecendo xa a bastantes, o que máis coñece o meu, nos orzamentos da Xunta de Galicia, con 32.000 habitantes, tocan uns 45.000 euros. Aí non sabemos para qué. Para a consignación son 45.000 euros. E aquí todos os concellos, sexan da forza política que sexan, afortunadamente, saben que dinheiro van a recibir a estas alturas do mes de novembro. A Xunta de Galicia opta sempre do modelo, que tamén son plans, e o señor Hernández ten falado comigo en debates públicos, o último na Radio Galega, onde decía que os investimentos da Xunta obedecen a planificación estructural de diferentes consellerías. Eu compro o criterio. O que pasa é que, cando unha administración pública encarga un plan de infraestructuras, ou elabora un plan de infraestructuras, pasan cosas extrañas. Por exemplo, o plan de infraestructuras rurais, da 18-19, 2,7 millóns de euros, e dos 65 concellos que tuveron subvención, 56 deles eran do Partido Popular. O plan URBE, de 63 concellos beneficiados, o 93% do Partido Popular. E o plan de infraestructuras e equipamentos, para 75 concellos, 59 do PP. Efectivamente, poden obedecer a unha planificación, pero o reparto parece-nos cando menos pouco equitativo. Por lo tanto, creo que é un plan que se lle pode propoñer a outras administracións, en este caso, eu creo que lle debemos propoñer a outras administracións. Eu creo que, ao final, cando ese plan se empezar a executar por parte de outras administracións, como nas consellerías, organismos públicos dependentes da Xunta, pois, ao final, resulta que seguramente a maioría dos concellos, ou casi a totalidade dos concellos, quedarían máis satisfeitos co reparto global que se teria feito. Podemos probar esta moción que o que pretende é que, por lo menos, que se analiza que se proba. Porque eu creo que o que temos aquí está sendo positivo para o global dos concellos. Mellorable, seguramente, pero algún diputado na intervención do pleno anterior a miña decía non todos, ao mellor hai algún que non digo que non, pero a gran maioría, ou casi a totalidade, estarían sobre todo satisfeitos se comparamos coa realidade actual por parte do reparto de fondos de